España quere pescar máis sardiña ibérica e xa negocia con Portugal para cambiar o reparto das cotas. Actualmente, o país veciño leva máis do 66%, mentres que a frota española queda con arredor dun terzo. O goberno español iniciou as conversas co país veciño para revisar o acordo actual, que concede máis do 66% da cota a Portugal e arredor do 33% a España. Unha situación que o sector galego leva tempo cuestionando e que agora podería cambiar. E é que os profesionais lembran que o reparto actual ten a súa orixe en decisións tomadas anos atrás. Nós estábamos votando, aquí en España, se estaba votando peixe para Foriña, e nós eso non o queríamos. Nós queríamos respetar o recurso e baixamos todos os barcos a 7.000 kilos de sardiña. Os portugueses seguiron pescando vía libre, pescaron o que lle saleu da gana, apuntaron todo. Cando pediron documentación Europa para poder repartir as sardiñas, deron aos portugueses os 60 e tantos %, porque o tiñan reflejado en documentación. Agora consideran necesario establecer un novo sistema de reparto máis equilibrado. Agora que hai que volver a facer outro reparto, é normal, pero se debe de facer o reparto por GTs, porque Portugal ten 40 ou 50 barcos de cerco e nós temos 140 aquí a norte, solo aquí a norte, se non temos 300 barcos, o sea que non está ben. Se hai que volver a facer un estudio novo, debemos de repartir por GTs. Tamén critican o actual modelo de reparto dentro de España. Non temos por que andar comprando o peixe aos do Golfo de Cádiz cando eles non a consumen. Falle falta menos e posiblemente sean menos barcos e repartiron de outra maneira. Foron comprando esas cuotas e quedaron con outra maneira. Que hai que facer? Volver a facer un reparto no mismo. Fora eses 5.000 toneladas que ten o Golfo de Cádiz, repartila por todos os barcos españoles e da mesma maneira volver aos GTs. E denuncian prácticas que, aseguran, están a prexudicar ao sector. Porque comprar sardiñas no Golfo de Cádiz para pescalas aquí en Galicia, estamos secando o noso caladeiro, cada vez menos, e máis estáse despois co peixe que se compra facendo trapalladas, vendendo peixe por detrás, traes 100 toneladas e tens que vender 200, porque se estás comprando as sardiñas a 70 céntimos e as vendes a 70 ou 80 céntimos, non se ganan cartos. As negociacións entre España e Portugal continuarán nos vindeiros meses para definir un novo acordo, unha decisión clave para o futuro do sector que reclama un reparto máis xusto da sardiña.